Imaxinen un itinerario peonil polo borde litoral de Poio que vai ata Pontevedra e que dende ali continúe polo Lérez ata Bora. Ese é o proxecto que aspiran a facer realidade o Concello de Poio xunto co de Pontevedra. Trátase dunha ambiciosa proposta que suporía a creación de case 9 kilómetros de novas sendas. Vai a permitir cohesionar todo o litoral, vai a permitir facelo accesible, vai a permitir ao mesmo tempo recuperalo, non? A nosa experiencia coas sendas que levamos a cabo é que no momento que accedes ao litoral eso permite telo en condicións, controlar os verquidos, a posibilidade de eliminar os residuos. O proxecto pretende optar a fondos Next Generation da Unión Europea para facerse realidade. Suporía a creación de 4 novos treitos de sendas, o de maior complexidade, o que vai dende Lourido ata o límite coa cidade capitalina, ata a Ponte das Correntes, mesmo incluso entre o Lérez e a autoestrada. Son 3,5 km. É unha zona moi de seca, moi llaniña, é unha zona moi interesante, ahora mesmo é inaccesible, non se pode prácticamente acceder. Se pode acceder en situacións moi puntuais, pero prácticamente esta zona está sustraída do uso humano, non? Do uso dos propios veciños. Entón creemos que lle vai a dar unha dimensión completamente diferente a este espazo. Para iso compre da colaboración do Concello veciño un apoio a este proxecto que hoxe ratificou o Concelleiro de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural de Pontevedra, Iván Puentes. Non é unha senda simplemente, non? E non é unha conexión de Poio con Pontevedra a través da zona da Ponte da Barca e da zona na que está a autoestrada, non? É a conexión entre dous espacios ou a vertebración de dous espacios, Poio e Pontevedra, que teñen nas súas marxes múltiples opcións de ocio, múltiples opcións de lecer e múltiples opcións de disfrute da natureza. Non? O resto de treitos repartiríanse ao longo do Concello de Poio, unha pequena parte de menos de 300 metros en Sinás, un treito de 1,5 km entre Covelo e Chancelas e outro d'1 km no Padrón, entre a Seca e Combarro. Tamén inclúe a posta a punto de máis de 5 km de sendas na Illa de Tambo, neste caso cunha intervención menor baseada en tarefas de mantemento.